Sentidiño. Lembra que, aínda que teñamos ganas dunha boa aperta, a distancia é chave para manter o virus baixo control. Basta con guardar 1,5 metros entre nós. Hoxe máis que nunca, Sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. As mulleres dicimos non. Os homes dicimos non. As rúas Toda Galicia di non. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Non. Xunta de Galicia. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a acoller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia.
Por parte de defensa de Cardi, con el número 5, Carmen Malo. Con el número 17, Marta Martín. Con el número 11, Elena Salgado. Con el número 15, Isabel Cabello. Con el número 16, Daniela López. Con el número 18, Andrea González. Con el número 21, Lucía Rodríguez. Con el número 22, Irene Teresa. Con el número 23, Gabriela Paco. Con el número 26, Julia Pérez. Con el número 27, Manuel Hernández. Con el número 29, Mariana Martínez. Con el número 38, Inés Café. Entrenador Nacho Silva y Lorenzo Rodríguez. Oficial de la derecha, Alberto Sanz, Marta Pérez. Ángel, Robina, Medea y Elena López. Cierra el internet ya, Safari.
tiran esto, tiran todo.
Cuidado con esto. Mary, cuidado. ¿Qué tal se ve? Déjalo cargar, amor. Y pon un 720. ¿Cuánto te dice Rafa?
Mira tú. No puedo, espera.
Pero pon 720.
visto con sentidiño. Lembra que aínda que teñamos ganas dunha boa aperta, a distancia é chave para manter o virus baixo control. Basta con guardar 1,5 metros entre nós. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. As mulleres dicimos non. Os homes dicimos non. As rúas. Toda Galicia Di non. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Non. Xunta de Galicia. Agora que podemos abrir de novo, dou por feito que volveremos a coller os mellores recordos. Sei que o tempo pasou moi lento, pero seguimos buscando a maxia dos momentos con meigallo. Hai que tirar para adiante, e se aínda quedan tesouros como estes, de aquí non nos move ninguén. As boas historias sempre volven. Galicia volve. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia.
Saíamos disto con sentidiño. Lembra que aínda que teñamos ganas dunha boa aperta, a distancia é chave para manter o virus baixo control. Basta con guardar 1,5 metros entre nós. Hoxe máis que nunca, sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido